O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, de convocar as vindouras eleccións ao Parlamento Galego o día 25 de setembro, facéndoas coincidir coas eleccións vascas. Moitas voces din que os tempos da política galega veñen determinados de Euskal Herria. Nada máis lonxe a realidade. Alberto Núñez Feijóo sabe que o día 4 de outubro vai haber un suizo pola trama Gürtel e a maiores gárdase do hipotético efecto arrastre que poidan ter os hipotéticos, a súa vez, resultados de Podemos. O que acontece agora é que, a pesar de que a oposición sabía que as eleccións iban a festexarse no outono, semella que colle oposición co pé cambiado. O PSDG sigue loitando, entre eles nunhas loitas intestinas que non teñen moita explicación, bueno, si que o teñen, que é o tema de guardar os postos daqueles políticos e políticas tradicionais que non queren perder o seu status. Algo moi parecido está pasando en Marea, pero de outro xeito, moito máis vergoñento, que levamos apreciando 6 meses como as discusións entre Podemos, Anova, Marea, Mareas en Común debuxan un mapa totalmente incomprensible para calquera parte do electorado que non este informado e interesado en todas estas lóxicas intersticias da política galega, que o único que nos están entregando é unha especie de discusión por ver quen ocupa que postos, en que número e en que lugar. Non é unha coalición, non é unha unidade en torno a un programa claro, se queremos dicir revolucionario ou dun cambio transformador real que vai a atacar directamente a todas as políticas neoliberais que están construindo o noso país. Para nada. Trátase dunha mestura de siglas que quedan subsumidas nunha única marca que a día de hoxe cada vez vai a menos. Esa forza da marca Marea, pois, bueno, estamos vendo dende as últimas eleccións como a súa forza pois vai minguando. Asistimos a algo terrorífico para o país, que de feito parece que vamos a unha competición que vai gañar Alberto Núñez Feijóo do Partido Popular por incomparecencia do rival. Un rival que non ten absolutamente nada que entregarlle a xente, salvo grandes brindis pola metodoloxía. Coa metodoloxía non se come, coa metodoloxía non se vive. A metodoloxía pode abrir camiños de praxes, pero nada máis. O que se necesitan son ideas claras de canda onde queremos conducir o país e canda onde queremos deixar as xeracións futuras esta Galiza presente que está enmorecendo por todos os sectores que nos poñamos a analizar. O drama de todo isto pode radicar en que partes ausentes de esta nova cousa que é en Marea comecen a interiorizar esa mensaxe que venden de a xente de Somos Aguas, de Madrid, de Podemos Madrid, centralista, de a competición é superar o PSDG. Bueno, con iso non vai chegar porque a día de hoxe está por ver que a única candidatura que dá un mínimo de seriedade, a pesar de ternos atacado, é a de Alberto Núñez Feijóo, porque dúas cousas. En Galiza non se vota o PP, se vota ou non se vota Alberto Núñez Feijóo. E outra, remontándonos as verbas de Alfonso Guerra nos anos 80 que decía que el papel lo aguanta todo, cando o PSOE prometera unha serie de creación de emprego que ao final non foi posible ata que non chegaron as Olimpiadas e a Expo do 92, a día de hoxe en Galiza claro que o papel pode aguantalo todo, pero para poder aguantalo todo ten que haber algo que poder aguantar.